Éxito de público nas festas de San Marcos de Noia, que hoxe abrían o programa cun dos pratos fortes. A feira Cabalar, xunto coa exposición de maquinaria agrícola, congregou a centos de asistentes que gozaron dos numerosos espectáculos. Os concursos morfolóxicos con máis de 70 exemplares participantes e as exhibicións de doma centraron a maior parte da atención. Case 70 cabalos inscritos en concurso, con unha participación chegada de todos os puntos de Galicia, unha participación en todas as seccións, cubríronse participantes en cabalos de pura raza galega, eguas de pura raza galega, cabalos e eguas cruzados, ponis, potros e potras de pura raza árabe e cabalos e eguas de pura raza árabe de máis de 3 anos. Dúas exhibicións grandes de doma que vai a ter lugar aquí neste campo de San Lázaro, perfectamente acondicionado, como podedes ver, unha das pistas que máis lucen de Galicia para os concursos. Tras a feira foron moitos os que se lle abriu o apetito, polo que aproveitaron para degustar polvo, churrasco, empanada e demais manxares servidos nas numerosas carpas instaladas por toda a vila. Houbo tempo tamén para a música, con actuacións de grupos tradicionais, concertos e orquestras que terán continuidade durante toda a fin de semana. Hoxe, digamos que empezamos con isto, que é o forte, para nós é o día importante, esta feira do ano 1578 que se celebra, e xa empezando co tema musical noturno, que se desenrolará, pois eso, venres, sábado e domingo.